pasado celebramos este día cunha gran festa. Unha gran festa na que acudiron todos os nenos e nenas dos coles de Vilalba. Acordádesvos? Xuntos cantamos a canción Ven comigo ven de María Fumasa e xuntos descubrimos que éramos moi diferentes, pero que ser diferente é genial. A COVID-19 impídenos xuntarnos para cantar, pero nunca nos impedirá xuntarnos para celebrar a diversidade. Hoxe facémolo cun contacontos que conta cuns personaxes que son uns animaliños moi especiais e ten uns narradores que son excepcionais. Coñecedes este conto? Quiero ser como tú, con texto de Cristina Olevi e ilustracións de Silvina Eduardo. Aos animaliños da sabana africana non lles gusta como son. Que credes que ocurriría se un día todos decidiran cambiar e deixar de ser eles mesmos? Ímolo descubrir. Estades preparados? Pois abride ben as orellas, porque isto comeza. Abrimos telón! Amencía nun lugar perdido na sabana africana. Serpe invocou aos animais en asamblea porque facía tempo que os vía decaídos. León estaba triste porque non lle gustaba o seu pelo longo e despeinado. Quero ser elegante como a leopardo. A súa vez, Leopardo lamentábase porque desexaba ter un pescozo longo e esbalto como a xirafa. Como se van os tres desde aí arriba? Xirafa prefería ser máis baixa, como a cebra. Estou farta de sobresaír das festas, non me gusta nada chamar a atención. Zebra estaba cansa das súas rayas. Ela admiraba a pel monocromática de elefante. Eu quero ser só unha cor como elefantes. A elefante, dende que era pequeno, chamábano orellotas. Gustaríame ter as orellas pequenas de rinoceronte. A mí gustaríame ter o pelazo do león. Ese mesmo día, baixo o baobab, tomaron a decisión de cambiar. Todos menos Serpe, que estaba encantado de ser como era. León rapouse a melena. Leopardo colocou uns colares alrededor do pescozo para alongalo. Xirafa enroscou o seu pescozo e atouno cun lazo. Cebra tapou as súas rayas. Elefante vendou as orellas. Rinoceronte fabricou unha peluca coa melena de león. Serpe miraba a todos con ollos como pratos. Estaban todos rarísimos. Ao cabo dun tempo, León deuse conta de algo. Se melena nadie me tome en serio. A Leopardo pesáballe tanto a cabeza que cando quería cazar caía e estampábase contra o chan. Pésame moito a tepeza. Xirafa non chegaba ás follas máis tenras das acacias. Non chego as mellores follas. Cebra botaba de menos as rayas. Bote de menos as miñas rayas. Elefante non escoitaba nada coas orellas vendadas. Non me entero de nada. E Rinoceronte pasaba unha calor espantosa coa melena de león. Que calor! Serpe estivera observando aos animais e estaba cada vez máis preocupada. Atardecía naquel lugar perdido na sabana africana. De novo, baixo o baobab, os animais reuníronse en asamblea. Elefante levantou a trompa para pedir quenda. Serpe, non quero ter as orellas pequenas como o rinoceronte. Quero ser como a ti. Como a serpe. Gustaría que non ter patas? Gustaría que non ter orellas? Non, pero está orgulloso de ser como son. Anoitecía na sabana africana. Animais de todo o mundo celebraban cunha gran festa querer ser eles mesmos. E esta historia rematou e cada animal reflexionou.